minutos sobre as 11 da mañá en directo, en calquera momento que lle des o play. Como funcionan as entrevistas tamén en formato vídeo podcast, en calquera momento que teñas un oco pois para ver que dixo un, que dixo outro. Pois así o facilitamos a todos os nosos seguidores, e que cada día son máis. Bueno, pois curiosidades, sempre que ven o alcalde de Ames, porque un alcalde pois que ten moita actividade, que ten moito que contar, e de vez en cando pois pasa por aquí Blas García, o cal saudamos novamente. Blas, moi bo día. Hola, bo día. Hoxe, se me permites, imos ter unha exclusiva. Sí, pois sí. Xa podo dicilo así. Podes dicila. Imos ter a imaxe en exclusiva. Podemos lanzalo xa, porque sí. E despois falaremos. Trouxémolo para dala aquí en exclusiva. Por favor, que nos acheguen esa imaxe. Vou abrir plano ao alcalde de Ames, porque aínda non se presentou e xa están vendo, deixame coller aquí, vou facer así. E a imaxe, bueno, conta o tío. Esta é a imaxe do Campeonato do Mundo do 100K que vamos a celebrar no Concello de Ames o 20 de setembro. E, bueno, hoxe vamos a presentala a todos os medios, pero xa que viñamos por aquí, pois quixemos traela en exclusiva. Ademais, bueno, unha imaxe que é, bueno, moi de Ames, moi de Galicia, coa cuncha do Xacobeo que simboliza os camiños de Santiago, un atleta correndo, e a Ponte Maceira, que é o sitio máis visitado do noso concello e máis coñecido, co río, bueno, poderíamos dicir que é o río Tambre ou o río Sar, porque ademais a carreira pasa polo entorno do río Sar en Bertamiráns, e bueno, para nós é unha satisfacción, desde logo, poder contar cun campeonato do mundo que cando presentábamos o campeonato de España Master fai un ano aproximadamente, falábamos da posibilidade de ter un campeonato de Europa algún día, pero bueno, xa nos saltamos ese paso e vamos a ter un campeonato do mundo en Ames con máis de 600 atletas que veñen de máis de 20 países, e para nós pois, é un espaldarazo importante ao traballo que facemos de deporte, pero tamén ao traballo que facemos desde o Concello, sobre todo tamén a hora de promocionar o turismo e de dar a coñecer o noso concello. Pois graciñas, de verdade, por presentar neste medio a imaxe que, bueno, un novo pistoletazo de saída dunha proba, 100K, 100 kilómetros, sí. 100 kilómetros. Eu non sei se os aguantaría. Ultrafondo, isto é... Eu vexo que ti faz cinta, ademais, ti crees, vexo que se vinche na unha imaxe... 100 metros ata aí chegaría, pero, claro, é unha proba ambiciosa, unha proba complexa, unha proba, supoño que unha preparación máis que exixente, que reunirá en Ames a xente de todo o mundo, os mellores dentro desta disciplina. Pois sí, así é. Eu a verdade teño que recoñecer que non é unha disciplina das que máis siga, porque non é tampouco unha disciplina moi coñecida ou moi habitual, pero bueno, si é certo que nos últimos anos en Galicia, por exemplo, si hai xente que se dedica a facer este tipo de ultramaratóns que lle chaman e algo así, non? 100 kilómetros é moito, nós vámoslo a facer no circuito que temos homologado pola Federación, que ademais é un circuito onde fixamos o campeonato de España Master, un circuito moi rápido, porque ademais é moi llaniño, e claro, estamos falando de moitas horas e de 20 voltas, claro, dándolle a ese circuito, non? Horas, unhas cantas. Se estima si hai unha media de... Pois non sei calcularlle exactamente, sei que normalmente botan por 10 kilómetros, botan 35 minutos, 33, o que chega de primeiro nun circuito llano, pero bueno, claro, non vas ao mesmo ritmo. Unha maratón que son 40 kilómetros suelen ser 2 horas, non? 2 horas 10, depende, pois... Canto hai datas, hai... Si, vai a ser o 20 de setembro, certo. Un domingo, pero bueno, previamente teremos o sábado a recepción e a ceremonia de inauguración, onde se fará unha ceremonia de inauguración cas bandeiras dos países que asisten. En principio, se o tempo permite, farémolo no Ameneiral, no Parque do Ameneiral, en Bertamiráns, e, bueno, faremos tamén unha pequena festa, pois, tamén dando a coñecer os grupos locais que temos, a cultura tradicional galega, e despois o domingo entrega de medallas e tamén unha comida, pois, no mesmo espacio, no Parque do Ameneiral. Decir tamén que
estes participantes, porque non son os 600 que veñen, sino son despois tamén os equipos, masaxistas, técnicos, pois, bueno, van a estar ubicados por toda a comarca, non? O sea, vai a ser un evento que non só beneficio ao Concello de Ames, sino que van a estar en moitos sitios, pois vai a estar tamén en Padrón, en Teo, en Santiago, en Brión. O sea, vai a ser un evento que vai a beneficiar a toda a comarca de Compostela. Bueno, pois unha proba mundial que se vai celebrar no Concello de Ames. Falaba de inauguración no día previo, no sábado, 20 de setembro. Hoxe, estreando aquí a imaxe, graciñas novamente. E falando de inauguración, onte ou antonte foi a inauguración dese novo espazo para autocaravanas, xa cunha concentración de autocaravanas, con xente que falou que era máis que necesario que son máis que necesarios este tipo de espazos, e todo o que move tamén, non? Esa forma de coñecer os povos e as cidades que é facelo nunha autocaravana. Contentos moi contentos, moi contentos. 100 autocaravanas, máis de 200 persoas que viñan nas autocaravanas, que ademais, bueno, pois ao final é apoio para a economía local do Concello, porque estes 200 ou máis de 200 autocaravanistas pasearon polo Concello, consumiron, compraron, cearon, e estuveron, bueno, algúns deles desde o venres á noite, sábado, e o propio domingo, que foi cando tuveron eles a asamblea despois, e se marcharon. Nos inauguramos a zona de autocaravanas, a nova área de autocaravanas o sábado pola mañán, e bueno, tamén hai que decir, co apoio da Diputación da Coruña, neste caso, non? Era un espacio do que viñamos traballando e intentando facer xa fai tempo. Ames era un dos concellos, dos poucos concellos que xa tiñamos desde fai tempo dúas zonas de autocaravanas. A de Bertamiráns é certo que ao estar nunha zona moito máis urbana, pois, bueno, foi perdendo, bueno, deixouse un pouco máis de lado, pero agora fixamos esta nova con 15, e a de Milladoiro, que anunciei ali tamén que se vai a ampliar unhas poucas plazas máis, facendo unha saída e unha entrada única para as autocaravanas, con sistema de control, e tamén que estamos traballando nun regulamento para as propias autocaravanas, non? Que eu creo que é necesario tanto de como aparcar ou como estar no pobo, como despois o uso das propias zonas de autocaravanas, regulando un pouco, pois, que non podan estar, como pasa ahora en Milladoiro, que veñen e están ali, pois, sin control varios días. Queremos regular, limitar, se vai a cobrar tamén, se vai a empezar a cobrar unha tarifa, sobre todo máis simbólica de control que por facer caixa. E eso, regulando, por exemplo, en temporada alta que podan estar 3 días como máximo, en temporada baixa que podan estar 5, para facilitar, ademais, que poda haber máis espacio para outras autocaravanas cando veñen de fora, non? Incluso que poda xa reservar vindo de camiño, bueno, modernizando un pouco, non? Sobre todo porque temos, ao ter 3 camiños de Santiago, ao estar cerca ao lado da capital de Galicia, pois moitos autocaravanistas deixan a súa autocaravana en Ames, están ali en Ames, pero tamén aproveitan pois para en autobús ou en taxi ou noutra maneira pois visitar Santiago, visitar incluso outros sitios da contorna. Bueno, máis asuntos que coñecíamos, pois hai relativamente poucos días que o Concello de Ames está iniciando a redacción do proxecto para levar saneamento a distintas zonas do rural do Concello. Piñeiro, Tapia, se non me equivoco. Non sei se hai algún máis, pero de momento inicialmente son estes, non? Son as dúas parroquias agora mesmo, unha na súa totalidade, que é o Concello, que é a parroquia de Piñeiro, aínda que hai un núcleo que xa de fai tempo ten unha fosa séptica antigua, e tamén unha parte de Tapia, non? De Vilouta, concretamente. Isto nace fai uns anos xa pola propia Augas de Galicia, que fixo un proxecto, elaborou un proxecto onde a intención era facer o saneamento entre Tapia, Piñeiro, pero tamén Troitosende, que é unha parroquia do Concello da Baña, que limita, bueno, pegado ao río Tambre, do outro lado do Tambre, e facer unha depuradora tamén un pouco máis grande, non? Estamos falando dunha depuradora que afectaría en torno a 2000 persoas aproximadamente entre as 3 parroquias. Proxecto que xa estaba elaborado o proxecto, incluso xa estaban mirados onde iban a ir os pozos de bombeo, por onde pasaban as tuberías e todo isto, falado incluso con algúns dos propietarios que se ocupaban parcelas privadas, pero bueno, fai o ano pasado, cando estuve eu co director de Augas de Galicia, pois me dixo que iban a desbotar este
este proxecto, na súa totalidade, porque o consideraban excesivamente caro. É certo que os precios subiron moito e superaba os 5 millóns de euros, e entonces o que quedamos foi de empezar a traballar en facer proxectos máis pequenos, únicos en cada núcleo rural. E no que empezamos a traballar daquela e no que seguimos traballando. A semana pasada o que fomos a ver é a Vilouta, na parroquia de Tapia, unha parcela onde poder ubicar a fosa séptica, porque a parroquia de Vilouta, por exemplo, xa ten a canalización tanto de saneamento como de abastecemento, porque cada vez que facemos unha obra nestes núcleos rurais, pois xa lle metemos o saneamento e o abastecemento para despois non ter que volver a levantar o formigón e facer outra obra. Entonces xa están dotadas con saneamento, con tubaxe de saneamento e de abastecemento. E o que fomos a ver foi unha finca unha parcela para poder ubicar a fosa séptica, ademais porque en Vilouta, en Tapia, o problema é que como está o río Tambre e se desborda habitualmente, pois ten que ser unha parcela que non sexa inundable, e seguimos traballando, están elaborando o proxecto dos outros núcleos. Tamén coñecíamos aí onte, que a agrupación de voluntarios de Protección Civil realizou o ano pasado 700 servizos no Concello. Son esas agrupacións onde o voluntariado é fundamental e demais. Que balance fai dese percorrer nos diferentes momentos que se reclama a súa intervención? Bueno, ademais eu fun voluntario, o que creé a agrupación, sendo concelleiro en Ames, creé a agrupación de voluntarios de Protección Civil. Fun voluntario hasta que cheguei á alcaldía, non porque me dixeron que non era igual bo que o alcalde andivera seguira de voluntario, pero bueno, eu colaboro con eles e coñezo perfectamente o importante traballo que fan. Agora mesmo que viñamos para aquí, que había un accidente na autovía, na G56, precaución, que non sexa nada un vehículo volcado sin incidencias para o ocupante ou para o conductor. Estaba a Protección Civil de Ames ali axudándolle a tráfico a regular a circulación, e, bueno, algo do traballo ordinario que fan diariamente, non? Nós somos en Ames, somos unha agrupación de en torno a 40 voluntarios e voluntarias. Nunca quixemos ter máis tampouco, porque é moi difícil xestionar a grupos de persoas, non? Ademais que teñen ganas de facer cousas, porque cando alguén se fai voluntario de Protección Civil é porque quere facer cousas, porque quere participar en operativos. Entonces sempre mantivemos eso entre 40, 50 como moito, para que todo o mundo pudera participar. E o que queremos sempre, nós desde o principio, o que tiven claro é que os voluntarios e as voluntarias de Protección Civil de Ames tiñan que ter formación, medios e formación. Para nós é clave todos os cursos que fai a Axencia Galega de Seguridade destinados aos voluntarios. Sempre hai voluntarios de Ames participando neses cursos, que ademais despois teñen un diploma e unha titulación que algúns deles lle vale incluso para presentarse a oposicións vinculados pois con temas sanitarios, con Garda Civil, con Policía Nacional, Policía Local. E, por exemplo, nós temos unha brigada de incendios forestais con persoal estable, e recordo sempre que non cobran, que é moi importante, e teñen a formación e os medios para poder, cando hai un incendio forestal, non van eles, son o primeiro soporte que entra para axudar, pero despois o que dan é axuda, dan apoio aos profesionais, non? Pero con formación, eles todos os anos, nós gracias ao distrito de incendios forestais, veñen con un camión, con a motobomba, danlle a formación, explícanlle como se usan os EPIs, saben usar unha motobomba, por exemplo, pois se os GES un día teñen que facer unha operación e só hai dous, como pasa en algunha ocasión, pois eles poden darlle ese soporte. Bueno, é moi importante a formación. Nós non queremos uns voluntarios como hai noutros sitios que se dediquen a facer obras para o Concello. Un par de apuntes, porque hai denuncias de por medio. Agora lle pregunto sobre esa polémica e como nas redes sociais non vale todo, pero o tema orzamentos. Se presentaron os orzamentos, os máis ambiciosos e históricos do Concello, non se aprobaron no seu día, están nunha moción de confianza. En que proceso está? Como está ese tema? Estamos á espera. A espera. Esperando que É pase. un mes, non? Dende que se celebrou o pleno. Creo pleno. que é o día 28, cando remata, 27. O 27 remata o plazo para presentar moción de censura. E se non se presentase, pois lóxicamente quedarían automáticamente aprobados e teríamos os 15 días hábiles
para a exposición pública e despois aprobalos, non? Eu dicía o día do pleno, eu entendo e respeto incluso, e, bueno, ti sabes que cando veño aquí, pois, respeto moitas veces o traballo que fai a oposición e entendo moitas veces as decisións que toman, e neste caso incluso podo entender que non estivesen a favor dos orzamentos e que votasen en contra dos orzamentos, porque, bueno, os orzamentos é algo moi particular, algo que facemos, fai un grupo de goberno, neste caso, que somos nós, e non ten por que gustarlle ao resto. Abrimos un proceso de negociación que vimos desde o principio que o Partido Popular non iba a estar a favor, non iba, ademais, a facilitar esta aprobación. Si tiñamos a esperanza que o BNG se o fixera, o BNG presentou 15 propostas, desas 15 propostas nós aceptámoslle, creo que foron máis da metade, outras, pois, lle fixemos, bueno, dixemos, esta podemos aprobala, pero facendo algunha variación. O que pretendían era retrasar a aprobación dos orzamentos e tamén vías que non había interés, non? Porque cando che piden, por exemplo, cousas como que tes que modificar o plan edil, os fondos europeos, quitando algo tan importante para nós como é o mercado municipal, saben que non se pode modificar os fondos edil, unha vez que están aprobados son os que son. Ademais, nós non estamos dispostos a quitar o mercado municipal, é unha obra da que, ademais, vai ser a primeira que vamos a licitar. Entonces ves que non había intención de que se sacaran. Temos esta ferramenta que é a cuestión de confianza, que é a primeira vez neste mandato que tiramos dela e vamos a contar con orzamentos. Se non hai unha moción de censura, automáticamente se aproban despois dos 15 días de exposición. Sí, e vamos a contar con uns orzamentos, vamos a facer investimentos tan importantes como cubrir as pistas polideportivas de Milladoiro, 2 canchas que hai ali ao aire libre que vamos a cubrir, que van a facilitar que podamos facer ali máis actividades deportivas e outro tipo de actividades deportivas. Estamos falando dun investimento de máis de 1.100.000 euros que a oposición vese que non estaba a favor, a pesar de que agora, pois, o BNG, por exemplo, reclama que necesitamos máis infraestructuras deportivas, pero non están a favor. Seguramente o día que inauguremos estarán ali facendo acto de presencia, ou pois levar o saneamento, perdón, o abastecemento, deixar de comprar ya auga a Santiago e producila nós directamente no noso concello, co cal nos vamos a aforrar máis de 400.000 euros ao ano, ou facer máis aparcamento en Bertamiráns. Vamos a crear unha zona de aparcamento para máis de 200 vehículos no centro de Bertamiráns, con parcelas que vamos a comprar, que vai a adquirir o concello. Bueno, infinidade de obras que se ve que a oposición, me imagino porque estamos en proceso electoral, que tamén influye xa, preelectoral, pois non estaban a favor e querían retrasalos, non? Pero nós, este goberno en minoría, como suelen dicir, e eu como defendo sempre este goberno en minoría que traballa e que suda a camiseta, vamos a facer e materializar eses investimentos que son tan necesarios para o noso concello. Estivemos no seu día nesa presentación, se buscades se a xente curiosa, estivemos na rolda de prensa, está completa na nosa canle de YouTube, se rebuscan tamén na nosa página web. E xa por último, alcalde anunciou nas súas redes sociais que vai denunciar ante a Garda Civil, non sei se o fixo xa, algúns comentarios que o acusan en redes sociais dende perfis que evidentemente son anónimos e que bueno, un dos que escriben chámase así, anónimo ou algo, en fin, que o acusan a vostede e o concelleiro de Obras de roubar cartos públicos de diferentes actuacións que se levan a cabo no concello, que isto non fai falta ser un ilustrado, é totalmente delito. Se ocurrise, bueno, comentalo así, airealo así nas redes sociais, debería ser delito. Todo empeza por unha denuncia que fixo pública nas redes, anunciando unha denuncia ante a Garda Civil. Fixo xa esa denuncia? Non, a denuncia vou a facer esta semana, estou elaborando, ademais estou elaborando eu, personalmente, para que ninguén pense tamén de, no, agora vai a tirar de fondos públicos, tirar dos abogados do Concello ou algo así para gastar, non? Non, vou na elaborar eu, e estou na elaborando eu, porque ademais coñezo en profundidade o que pasa nas redes sociales nestes casos, porque vou a ir un paso máis alá, que vou a ir tamén denunciar os 3 ou 4 perfiles falsos que temos localizados máis habituais, que comentan en todos os sitios e que comentan, bueno, hai comentarios de todo tipo, non? Ademais de presentar a denuncia por este tema concreto. O sea, que máis alá do caso concreto vai haber outros perfis, usuarios de redes sociais,
que van a estar nesa denuncia. Que son perfiles falsos, que ademais tamén están cometendo un delito que é a usurpación de identidade, porque están colgando, son perfiles cunha foto dunha persona que non existe ou que é unha persona, unha foto que baixan das redes e que se dedican a facer comentarios. Comentan páxinas do Concello, na miña propia hora non, porque os teño bloqueados, lóxicamente, pero sí comentan noutros espacios, noutros páxinas de grupos, de Milladoiro, de Bertamiráns, facendo comentarios negativos sempre, pero tamén facendo comentarios, pois, por exemplo, teño unha das capturas onde din onde vivo o alcalde, onde vivo eu, non o enderezo, pero sí o sitio onde vivo, o sitio onde vivo, instando en ocasións a xente que vai a protestar á miña casa, bueno, accións deste tipo. Algúns deles incluso, e o digo aquí, porque o sei, e o digo porque ademais ves os comentarios do tipo que son vinculados a algún partido político. Que o que máis me doe, ademais, teño que comentar, o que máis me doe é que nestes días, desde que fixen a denuncia pública ata o de hoxe, non recibín o apoio de ningún dos meus compañeiros de corporación. De ningún. Excepto os compañeiros e compañeiras do goberno. Do resto dos partidos políticos non recibín o apoio de ningún. O cal me doe, sinceramente. O cal me doe, porque creo que é algo que neste caso me está pasando a min directamente e ao concelleiro de obras, que o meten tamén no medio, pero que lle pode pasar en calquer momento a calquera deles. A calquera. E creo que temos que estar xuntos, en momentos así, denunciando todo isto que está pasando. E máis, hai un concelleiro da oposición, do BNG en concreto, que di nun dos comentarios que teño a piel moi fina por denunciar isto. Eu creo que hai extremos nos que non podemos permitir ningún de nós, sexamos políticos do goberno ou da oposición ou sexamos calquer persona, porque isto pásanos agora aos políticos que parece que pódese decir de nós o que se queira, pero pódelle pasar a calquer persona, a calquer profesional. Lle pode pasar que saia un perfil que créalo ahora mesmo, conter un correo electrónico, que incluso pode ser creado no momento a través de calquera das contas de Gmail, das que hai por aí, creas unha conta, subes unha foto para ter unha foto de perfil, al que sea, dun can, dun amanecer, do sol, e podes empezar a facer calumnias de calquer persona. E eu creo que iso é moi serio e moi grave. Eu permito, lóxicamente, e levo permitindo desde que estou no goberno de Ames, porque ademais sou unha persoa que usa moito as redes sociais, e as defendo, ademais, desde fai moitos anos, a crítica. A mí non me importa que me critiquen. Ao contrario, me gusta que se fagan críticas cando a alguén non lle gusta algo, que sea unha crítica lóxicamente constructiva, sin faltar ao respeto, pero cando cruzamos certos límites que son as faltas de educación, a falta de respeto, e xa cruzamos a outra liña que é a calumnia, creo que ninguén de nós pode permitir iso. E ademais animo a todos os compañeiros e compañeiras que se dedican á política, neste caso, ou a calquer profesión, pero sobre todo á política, que cando pase algo temos que denuncialo. Debemos denuncialo, é a nosa obligación denuncialo, porque é un delito. Igual non lle damos importancia, pero é un delito que unha persona diga calquer cousa na rede cun perfil falso ou dunha maneira anónima contra outra sin ter as probas de facelo. Porque eu invito, se alguén ten dúdas de que eu no Concello teño unha xestión limpa e me levo cartos para a casa, invito a calquera que pense eso, que vai ao xulgado. É o que ten que facer, ademais, porque se non o fai e o sospeita, está sendo cómplice. Co cal invito a calquer persona que teña dúdas sobre a miña xestión que vaya ao xulgado. É o que ten que facer, ademais. Pois vostede vai até a Garda Civil, está preparando esa denuncia, unha denuncia que máis alá do perfil que vostede capturaba nas redes sociais, anunciando esa denuncia, vai haber outros perfis que poderían estar incurrindo en algún tipo de delito. Tocaralle a Garda Civil investigar, máis alá do anonimato que moitos pensan que teñen impune, hai un IP, hai unhas horas de conexións, hai unha investigación que vai dar tarde ou temprano coas persoas ou persoa que se agochan detrás destes perfis. O comentaba antes. Deixamos un rastro, unha pegada que moitos pensan que por chamarse Federico dos Palotes non hai alguén detrás. Claro, evidentemente sí que hai alguén detrás. Tardará máis ou menos, pero vanse dar Este fin de semana, empezou un perfil que se chamaba Juancho Ames. Juancho Ames. Ames. Sí.
opinando en diversos foros, en Milladoiro para Vivir, no perfil do Milladoiro, incluso no vosso perfil de Radio Líder, sí, na noticia esta concreta, de que colgábades, sí, na noticia concreta que iba a presentar unha denuncia, e víase que era un perfil falso porque tiña unha foto moi abstracta de algo, non me acordo de que era ahora, pero de algo moi abstracto, e creado este fin de semana cun único seguidor, e que levaba 4 actualizacións que eran subir diversas fotos de temas abstractos. E se dedicou a comentar. Este é o exemplo do fácil que é, non? Houve un momento que eu entrei na vosa páxina, vin o que estaba dicindo, porque ademais estaba debatindo con outra persoa que me defendía, porque despois o problema é que cando ti defendes, cando hai alguén que nos defende, eses son palmeros, son malos, están pagados polo Concello, o sea, a liberdade de expresión só vale para eles, non? Para o resto non. Entonces eu dicía, deixou que é un perfil falso, non te preocupes que están localizando a IP e xa sabemos quen é. Pois, oye, que casualidade que aos poucos minutos desapareceron todos os comentarios que tiña colgados. Todos, Co cal, a ver, temos que ser... Bueno, deberíamos de ser serios neste tema. Eu o que fago, e se me permite, se xa acabo, volvo a apelar novamente a todas as persoas que estamos nas redes sociales e que temos unha actividade pública que non permitamos que ninguén nos calumnie e que o deixemos pasar. Porque se todos e todas nos dedicamos a facer denuncias desas calumnias que colgan, seguramente a cousa cambiaría. A cousa cambiaría. O que pasa que ás veces decimos, bueno, mira, prefiero marcharme das redes sociales para non ler isto ou para non deixemos que pase. É a nosa liberdade, é un espacio que debemos e que temos que usar ademais en liberdade, aguantando as críticas, é certo, que sean constructivas e que sean, bueno, respetando, pero o resto non debemos permitilo. E debemos de estar todos unidos neste caso. Partido Socialista, Partido Popular, BNG, partidos independientes, porque ao final nos van a atacar a todos en calquer momento. Que tamén bota falta iso. Moito. Alcalde, graciñas por vir. Imos entrar en tempo de debate con cuestións que teñen de relevancia en Santiago de Compostela, pero xe quixemos tamén coñecer como vai a vida no Concello de Ames. Pronto o teremos por aquí de novo para seguir actualizando todo o que ocurre no Concello querido e veciño de Ames. Graciñas, Blas. Gracias a vos.